próximo 29 de xullo, 47 valentes mulleres e homes van cruzar a nado a difícil ría da Arousa para representar a dureza de vivir e convivir cun dano cerebral adquirido. Nadarán os 13 km que separan o Grove e Ribeira, contra fortes correntes, ventos e en frías augas. Esta travesía nado é Arousa-Man e Arousa-Woman, que ten dous obxectivos. O primeiro, dar visibilidade ao dano cerebral e a sarela, pero sobre todo ás persoas e familias con DCA. O segundo obxectivo é que os beneficios recadados nesta travesía son todos para a sarela. Estes serán destinados a completar o equipamento da piscina terapéutica que teñen no seu centro. O ano pasado recibiron terapia acuática 40 persoas adultas e nenos e nenas con dano cerebral. Se non vas facer a travesía, pero queres colaborar co proxecto, entra en sarela.org, aquí atoparás toda a información que precisas para facelo. E se queredes toda a información sobre a Arousa-Man, entrade na súa web, arousaman.org, e seguide a súa actualidade nas súas redes sociais.